tal, como andades? Benvida a toda esta xente que está deixando Twitch de Recuncho Gamer, twitch.tv/RecunchoGamer. E comenzamos agora o capítulo 109 de Recuncho Gamer Podcast. Hoxe é un capítulo moi especial, moi sentido, así que sacade os vosos panos xa por aquí. Tamén pilla de auga porque vai haber deshidratación, porque hoxe temos un capítulo moi sentido. Ai, eu sinto moito retrasarme en presentarse a xente que está hoxe connosco. Hola, que tal, Rita? Moi boas. Pois nada, aquí sentindo todo moito. Estuve pensando moito neste programa. Estuve pensando moito, reflexionando e chorando cada vez que me acordaba de cousas. Así que imagínate. Efectivamente, chorar, pero no sentido normal da palabra, non o que se lle dá en Coruña. En verdade, Sara Gurdiel, que está moi boas. Efectivamente, hola, moi boas. Oxe, a verdade é que o tema do podcast é un pouco triste, pero veño animada. Imos ver ao final. A ver se non teño que coller. Triste, no, a veces chórase de pura emoción, sabes? É verdad. Como de felicidade, de tal, de cual. Ou de rabia tamén, a veces de a vida tamén pasando por riba. Bueno, un saúdo, xa te saudade a xente do Twitch. Un saúdo tamén a xente que nos estás vendo diferido en Spotify, iVoox, YouTube. Ya sabes, o día seguinte, normalmente estamos os martes ás 10, así que pasade as martes ás 10 e así tedes chistes tan bons como xogos que fan chorar. Pois o Dark Souls aos 5 minutos de comezar, que di aquí estás. Pues, boas noites aí a Sinlax tamén, a Linda Secas, Farún, Gurdiel non sei quen é. Bueno, en fin, xente. Rita C, nome de rap. Este é o nome e logo as pintas leva a Sara hoxe. Sí, é verdade, é verdade. Juntas facemos un dúo. Oh, Quincy. É verdade, veño en modo Rita. Que maravilla. Non teño aquí a perruca que sei necesaria. Se me pillades fai 3 temporadas podía facelo, agora non. Pois nada, o tema de hoxe, como estaba comentando, é os xogos que nos fixeron chorar. Así que en nada comezaremos con iso. Por demais, lembrarvos cousiñas básicas de sempre, que @RecunchoGame en redes sociais nos tedes aí xa máis activos, que esta semana pasada estamos aí co show estes a adiviñar que fixemos a semana pasada, pois tamén nos tedes versión así curtiña para TikTok e para Instagram. E nada máis, por non demorar moito, porque xa hai moito comentario de YouTube, a pesar de que do YouTube, sí, do público no Instagram e en Blue Sky, a pesar de que puxemos tardísimo. E logo falaremos tamén de por que este tema se escolleu xe este tema, pero antes vamos ir con un poquinho de actualidade, se vos parecen ben. Así que veña. Esta novidade desta temporada que vou mover as cámaras mentres soa esta música. Temos unha cousiña de actualidade, sobre todo a nivel clave local, que esta semana rematou a primeira Game Jam de Odemo, que é Odemo Gal. Podes verla por aí. E xa se poden votar os xogos en dúas categorías que hai. Digamos, temos unha entrada para xente mainstream, digamos, que se pode presentar quen quixera. E logo había outra para só institutos. Non hoxe estive entrando unhas mini partidas pola tarde e algún dos xogos. Mañá, bueno, mércores, que estamos este mércores 26 no Twitch, daremos tamén un repaso a algún dos xogos a hora de sempre, a partir das 8:30 ata as 10. E neste caso, pois temos xogos, 4 xogos na parte de... Bueno, creo que 3, porque esta non entrou. Probidos son todos croques, por exemplo. Claro, estou falando de cosas que non están vendo porque eu diña aquí un botón de bichar e non está saindo. Vale. Os santos croques de Rapoucado, que Rapoucado, por exemplo, estive no Pixel Fair tamén presentando o xogo das Kenjas este. O santos croques é maravilloso, é un clicker. Básicamente, o concepto é que ti de tanto croque vas gañando coeficiente intelectual. Me pregunto a quen lle terás que dar clic. Pois. Pero tes por está moi chulo. Logo temos tamén por aquí Asombrados Secos, Barca Infinita. Estos seamos na categoría principal. Pero logo hai a de coles, que a min a verdade que me puxo así o corazón brandiño, porque hai cousas chuliñas por aquí. Temos aquí Galicia Chuviosa, Atraparte Galego. Sí que hai certo que algunha portada de xogo é con arte, con inteligencia artificial, pero logo o xogo non tira diso, así que ben.
bloques en morcego, son usadores de morcego, que sempre tal. É un croc-clicker, efectivamente, un croc-clicker o dos croques. Nada, probei aquí uns 10-15. Mira, Celebra Galicia, este por exemplo está chulo. Este comezas no Ar de Lucus, despois vas pola San Xoán e despois na... Como se chama de Vigo? O da Revolta, non, a Revolta non. Sí. Como se chama? As Revenidas. No, as Revenidas non. A mí non me preguntes. O que se visten de franchutes. Alguén de Vigo, por favor, que nos ilustre. Resistencia non, é algo con Reconquista, aí está, Reconquista, grazas, Reconquista sí. Sale a batalla de Brión. Sale a batalla de Brión. Son esos tres de momento, se gusta, farán máis. Non está nada mal, non está nada mal, teñen boa pinta todos os que e hai que dicir que son xogos feitos por alumnado de terceiro e cuarto de ESO e bacharelato, ou seja que tamén máis moitos en clases de bueno, creo que de tecnoloxía, non sei como se chama agora, pero bueno, este tipo de creo que aí teñen varias. Sabedes que outro día fun a facer un tour dun colexio de primaria e tiñan unha aula de tecnoloxía tradicional en plan con carpintería e tal, e despois tiñan unha aula de robótica, sabes? Efectivamente. É que ahora hai de todo. O sea, se hai clases de comunicación audiovisual, digo, mira, así forraba carreira. Xa marchaba antes. Bueno, en fin. Pois iso, que xa os podes probar se buscades toda a información na página de Demo Gal. A parte chula tamén que podes facer é que podes votalos tamén. Entón, na idade de Miviño tamén a rapazada que fai xogos e demais, podense votar en 4 categorías que son xogo absoluto, narrativa, artística e mecánicas, que son as mesmas que tiñamos no Pixel Affair, entón acordo ben. Entón nada, eso, que hai cosiñas chuliñas e creo que todos se xogan web, por menos do que probei hoxe, xogase desde web, así que tamén máis fácil de non ter que instalar e cousas destas. E se queredes velos tamén, así como cita tamén que este novembro está cheo de citas de videoxogos en distintos puntos de Galicia, pois se andades co tema do Godot, se estás un pouco metido, se vos interesa Godot, hai unha xuntanza godoteira o sábado no Xentalla do Pichel, que non do Pixel. Nin confirmemos nin desmentimos que foi un posible nome para certa feira. Está a xente de Godoteiras aí cunha xuntanza. E logo no Culturgal, que está sendo desde o venres ata o domingo, pois tamén habrá cousiñas como están a xente do Demo Gal que acabamos de comentar. Estará a xente de videoxogo.gal con varios xoguiños. Estará a xente do Museo de Videoxogo tamén presentando o que están facendo durante todo este ano. Así que nada, tamén se vos pilla Culturgal en Pontevedra esta fin de semana. Hai tamén cousiñas de videoxogos. Por qué? Porque videoxogos son Patreoff, no, cultura, era iso. Perdón, mi historia aí. Vale, perdón. E dicir arte. É cultura. Non sei, que eu vos pero guais tamén, non? Guais tamén. Que? Guais tamén son, o sea, non son solo arte e cultura, tamén son guais. Chulis. Sí, bueno, pero o arte pode ser guai. Vos fixeste, que vendo estes xogos a min acordouseme cando eu fixe un xogo en sexto primaria, estaba facendo xogos. Vos fixestes videoxogos unha vez? Ou intentar facer videoxogos? Tico que pensas que estás falando. E unha vez intentei desarrollar un RPG solo, non un RPG, un tabletop deste solo. Pero non, nada de vídeo. Pois divertido porque me entretuve eu sola ali o meu cuaderno, sabes? Unha horiña e dixen, isto está fenomenal. Xa matei a hora que quería matar. Pipapón. Eu son máis de texto, entón fixen máis cousiñas narrativas, pero sí, nada como teo e hago. No, pero o meu non vos conte calé, que non o que fixemos Lara tal na carreira. Este primeiro era non era o Word, que era o Word Perfect, que eu tiño, era dos de Corel, polo Final Fantasy VII, imagino. Chiste moi revirado. Nada. Non está Lara, un saúdo para Lara. Chao. Entón, co Word Perfect, con un editor de texto, descubrín que se podían facer hipervínculos, chamaban da cara. Entón, era unha aventura que eu tiña escáner na casa, dibuixaba macarrónicamente, era un pouco como golpes e porrazos que son feitos a pau. Era unha aventura gráfica. Ti podías clicar, onde vas? Arriba, izquierda, abajo. Donde clicabas, abría outra páxina nun documento. Non me acordo como era o hipervínculo. Era de folla de texto a folla de texto, pero con unha imaxe escaneada feita a man. Encántame. Só me lembro de unha cousa en concreto que era, ibas nun coche, a que velocidade tes que saltar esta ponte, típica ponte que se levanta porque vai pasar un barco sobre un río que se vai levantar. Entón, a que velocidade tes que ir na de tal. Entón, era unha listaxe de
60 km por hora, 61, 62, 63, así hasta 180. Eso valía unha velocidade, porque se dabas de pouco caías pa auga, e se dabas de máis batías contra algo de máis. Entón só valía unha. Só había unha velocidade, estás e non era 180. Claro, non podías pasar de velocidade. Que revirado. Eres un sádico. Sí, non sei. Sí. Gráfico conversacional. Eu creo que non conversaba a xente. Só pillaba o coche. Iba pa sitios. Din por aquí tamén, Marcelito. Só cando ia a escola, o xogo recollía unha táboa de madeira, facer unha especie de parella, cada cousa moi rupestre. Non sei se o de memoria. Para unha asignatura de carreira de Faruk, que tamén tienen que montar un escape room. Sí, isto... Oye, cuidado, pois... Non está mal, Infravaloradas as escape rooms. Que este ano un dos xogos indie, o Blueprints, un escape room de toda a vida. O sea, esto está clarísimo. Bueno, se os parece, imos sacar o pano e as vaguas. Veña, vamos poñer música. Hoxe, e así o decidiu o Patreon. Lembra de patreon.com/recunchagamer. Propuxemos dous temas para votar, e saliu xusto un que fora a proposta de Taser Rex, que era falar de videoxogos que nos fixeron chorar. Era un pouco orientado hacia finais, pero vamos a expandir a todo, un pouco máis amplo. E hoxe, pois eso, como facemos sempre, vamos compartir primeiro un poquinho aquí servido Rita e Sara algunhas das nosas experiencias deshidratándonos con videoxogos, e despois que temos moito material hoxe por aquí polo tal, me parece que Rita di, ok, vou beber. Entón, se queres hai que hidratarse. Se queres abrir ti xogo, Sara? Pois sí, pero... Como estamos con música emocionada, parece que empezar emocionada. Veña, vale, porque ya che hora pedir un request musical, pero no. No, claro, porque poño na escaleta, malditas sexas. Esta xente que marcha un ano. Perdón. Sí, eu non teño moitas experiencias emocionándome de chorar de tristeza con videoxogos, pero sí que hai unha cousa que me ocorre dende hai uns anos, que, bueno, eu debo confesar que son unha nostálxica empedernida. Entón, con xogos como riquiños, como os Little Big Planet 1 e 2, que son xogos que me marcaron moito, cos que compartín moitísimo tempo con xente coa que falo a día de hoxe. Eu fixen amigos a día de hoxe, que conservo a día de hoxe nestes xogos. Cada vez que xogo a estes xogos que son así como tan riquiños, tan de madeiriña e de tecidos e de, non sei, é todo como moi enxebre. E tamén xogos os que hai moitísimo tempo que non collo, a min tócame a patata. Pareceme moi tenro, pareceme moi nostálxico. É que a min gáñaseme pola nostalgia. Xa sabedes que son unha amante dos xogos retro, e sei ben que este non é xogo retro, pero para min ten un componente de este xogo que eu xogaba cando era moza, cando era mociña, cantos recordos con el. Pois sí. Non é de tristeza realmente, porque xa vos conto que non é unha historia super triste. É como a riquiño, é como a tenro. As cousas que me fan chorar sempre son deste tipo. Xa vos lo adianto. Entón, neste aspecto é Little Big Planet 1 e 2. Que mirada que riquiño, é un Da Vinci feito con papel de periódico. Ou seja, por favor, un xornal Da Vinci. Pois sí. Pois, se queres sigues ti, Rita, que se vou pensando que fago eu. Pois, mira, porque vou a facer un preludio. Decirvos que hai moitos xogos que me fixeron chorar. O que pasa é que a veces hai xogos que non me fan chorar inmediatamente. Non sei, teñen que como macerar un pouco. Pero eu quería empezar por un que é un xogo que tuvo que ni siquiera xoguei eu activamente, fixen backseat a todo, non? Eso foi o God of War 4, o sea, o reboot, sabe? O que está o reboot. Sí, 2018. Exacto. Estuve facendo backseat a todo, o sea, non me perdín, eu vin ese xogo atentamente, sabes, ali no sofá, en plan, ai, Dios mío, que se ven por detrás, ai. En unha destas ocorreu unha cousa que non me esperaba para nada que ocorrera, que se quedou grabada na miña mente. Isto convertiuse nun falangancio da miña casa. Cada vez que me emocionaba decía que me dá un Kratos. Así que
Mira este momento cando están na cámara acorazada de Tyr e Kratos encontra a ánfora de viño. Pensé que ojalá tuviera o sonido. Ah, vale, xa está. Gracias, Yago, es el mejor. E é isto nada máis, este momento no que Kratos ole o viño grego e pon cariña de mi tierra, sabes, a terriña que eu deixei, as ervas do Camposanto, a figueiriña que eu plantei. Claro. Eso para min, pero fíxome chorar un montón. Es como el emigrante, e deu unha pataca completamente. Claro. Eu a veces pensaba, no teme, a veces eu na casa, que sei, bebendo un viño que trouxeron meus pais ou tomando calquera cousa e dábame, pensaba en Kratos e dábame. E ese momento do God of War fíxome fatal. Pero non sei se entendo, claro, non os emigrantes, senón tamén por la sensación de fora, eu non o xoguei, pero é como de repente acórdame da miña vida pasada, despois de ese borrón contra nova, cando me golpea a miña vida pasada, sí, non? Sí, moi ben dito, o sea, o xogo en sí, a escena do xogo en sí ten varias capas, non? El tamén é unha escena que é en referencia ao que foi as cousas que fixo en Grecia, esa vida que deixou atrás, a súa vida pasada, non? Hai culpa, hai sentimentos de dolor, non? Todo eso. O sea, é unha escena complexa, o que pasa é que a min esa escena en particular afectademe dunha maneira en particular porque que eu me sinto identificada. Xa sei que realmente, o sea, ten varias capas e hai xente, pois, que esa escena emocionalle por diferentes motivos. Porque hai varios, non? Hai, efectivamente, como diste, tamén hai... Despois el mira outra ánfora e vese a sí mismo representado, sabes? Nos dibuixiños e dalle, sabes, toda... Ai... O sentimento. Mi pasado, claro. E logo hai... Bueno, hai toda esa... O que... Hai un par de escenas que teñen que ver ca ánfora de viño nese quest, que a xente que lle tocaron a pataca bastante, tamén unha na que bebe o viño con Atreus, pero para min foi esta, e por eso, se eu explico vos por qué me deu así a min todo el cocoro bien fuerte. Jale, patacala. Bueno, pues aí está este God of War, que houve un comentario tamén por aí. Vou con un que aparte foi creo que o primeiro xogo que pasei por primeira vez, o sea, a primeira vez que xogaba un xogo de novo en streaming, deume na pataca tamén o plano final, que o... Vamos a escoitar aquí un pouco música, así. Cambio de ritmo. Bueno, si, sí, cambio de ritmo non, é que estamos vendo aquí o gameplay. Trátase do Sayonara Wild Hearts, neste caso, que é un xogo curtiño, ben curriño, é que é un disco feito videoxogo, basicamente é un disco feito videoxogo que basicamente pois tes como unhas 20 fases que poden pasar de ser un corredor infinito, un Elden Runner, a ser un pequeno shooter, todo con mecánicas moi arcade, moi directas, e basicamente tens que sobrevivir. E digamos que vai todo con este ambiente de luces de neón e con seguindo o ritmo, bastante do que aparece en pantalla aparece seguindo o ritmo. E no fondo está che contando unha historia tamén que tampouco se me ven concretadas veces, pero tamén só coas imaxes, porque vai todo bastante mudo, bastante fiado ca imaxe e canción. Pero bueno, un pouco de tamén mirar o pasado, as relacións pasadas e un pouco ese proceso de aceptalo ou de madurar en eles. Está contado dunha maneira que sen entrar moito en detalle, sobre todo ao final, que hai un momento que digamos que ese momento no que todo o que levas pasado en da historia toma sentido só con un pequeno xiriño e fai un clac aí que vai ben. Como di Farun, a mí unha cosa que me pasa en xeral con todos os xogos que me fixen chorar, teño clarísimo que estaba soando a nivel musical en eles, porque parece importantísimo o papel da música. Eu xa sei que son melómano demais ás veces, pero teño clarísimo que en todas hai algo soando concretamente. No. En este caso, pois era na fase final, que é unha fase como resume e demais. É un xogo moi chulo tamén, que recomendo. En este caso tamén ten ese momento a primeira duración xusta, hora e pouquiño,
tes unha historia que é super chula bueno, que moi ben. Estou de acordo, hai moitas veces que a música fecho o 50% do traballo. Si está, sabes, si está ben posto a base, che poñe unha boa canción, xa pode mandarte. É verdade. Xa vixo que era nese vídeo sí que podías ter feito de trenzas con nos. Sí, efectivamente. Pero ya non é así. Sí, que non quería buscar aquí un momento no da larga, por tanto, por non tirar moito spoiler, pero bueno, que está moi ben. Bueno, todo o xogo de Simogo, todo en todas as plataformas actuais. Volvemos a pasar, a veña, Sara, con que vamos lagrimar ahora? Vaguar. Pois, imos vaguar con unha cousa un poquinho menos sentimental. Eu quería tamén falar de xogos que me fixeran chorar, de pura frustración, pura ira por non poder pasar X nivel, por non poder facer X cousa. Este xogo por excelencia ten que ser este super mega nomeado Super Mario Advance. Non sabedes a de intentos que lle dediquei este xogo e os seus niveis. De feito, trouxen a miña maravillosa Game Boy Advance, sí, a Game Boy Advance original que eu tiña cando era pequena, que non se vai ver aquí, pero ten unha marca de cando eu era pequena e me frustrei. A ver, imos ver aquí. Sí que se ve a ira de Sara. Foi que eu me frustrei tanto que lle peguei un bocado. Eu lle peguei un chante á pantalla de Game Boy Advance de pura frustración, ou seja, imaginad a miña desesperación o perder por quintillésima vez e non dar dado co nivel ata anos despois que foi que logrei pasar, pero sí, indudablemente top 1 xogos que me fixeron chorar de frustración. Non me esperaba que fora unha detallada. Dios, de verdade, é que non había maneira. E logo, en plan, tamén non era esta situación de non poder pasar o nivel, tamén foi, en plan, tamén sei que chorei por momentos nos que eu avanzaba moitísimo nunha partida de xogo X, o que fose, era destes xogos que non teñen, como moitísimos, autogardado. E se acaba a batería ou a pila da consola en cuestión, e todos os meus esforzos e todo o meu tempo invertido nesa partida en particular vaise o e eses momentos sei que en algunha ocasión tamén me teñen feito chorar, pero de isto é de pura rabia. Señor, por favor. Nos Pokémon para tirarse polo balcón. Que iso ten pasado tamén de é máis grave que se che apague o dispositivo, pero tamén destes xogos que digamos que tiñes puntos concretos para salvar e levo moito avanzado e non dou guardado. Que a mí pasoume un poquinho co Ori, que non lembro, co Ori podes guardar ti cando queiras, pero non me acordo. Pero o Ori vai salir despois, así que logo falamos do Ori. Sí, se queda para un outro momento. Pero quería, en plan, agradecer a xente que agora mete o tema do autoguardado, porque eu como persoa con déficit de atención non me acordo de gravar a partida de cada vez. Agora, bueno, sí, porque estou traumatizada, non? Pero nos seus días costoume moitas vaguas e moitísimo tempo invertido para absolutamente nada. En fin. Ui, esa música. Quítala aí que me pego un chante a pantalla. Que faga chorar máis isto que a música de Neva que estaba soando antes, bueno, en fin. Ti con que vas chantar? A que lle pegas o chante ahora, Rita? Eu é que nada, o sea, non trouxe ningún de chorar de frustración, que non quere dicir que non os houbera, pero que sí que os houbo de frustrar total. Chorei moito no Dragon Age nunha sección que estabas como na terra dos soños e non as daba pasado, sabes? Pensei que tiña que sacrificar ao meu primoxénito para dar pasado esa fase. Non houbo que facelo, afortunadamente. Pero todos os que trouxen hoxe son de emocionar, de todo de mi cocoro e mi patata. Vamos. Pois vamos co seguinte que teño material audiovisual para el. Vale. Vamos co de material audiovisual que foi o Assassin's Creed Odyssey. ¿Por qué te ríes, Jaco? No, porque iba a decir, o de material audiovisual Simulator, parece que ibas a dar para. Simulator. Que ademais
falou deste tema un señor moi simpático que estuvo nunha feira de videoxogo, sabes, hai unhas semanas. Sí, que sacou o libro, sí, barroquista. Sí. Dixo que o seu favorito era este, non? Non me acordo. Sinto moito. Creo que sí. Pero que está moi ben, no? Eso sábese que está moi ben recreado e tal. A mí o que me fixo chorar deste xogo foi cando no videoxogo cheguei a Atenas, literalmente. O sea, o meu personaje, baixase do barco, chega a Atenas e Rita dixo, oh no, esto es bellísimo. ¿Qué está pasando? Esto é precioso, mira para aí. Mira os edificios, mira a xente, mira as cores, mira o ceo, mira todo. Sabes? Deme pa allá, deme un pa allá. Estuve ali un cacho dicindo, Evan, mira. Isto é síndrome de Stendhal total. Sí, estaba con esa palabra pensando que eu creo que tamén choro máis por Stendhal, porque se xunta música con algunha cousa visualmente, con algunha pequena carga narrativa, pero casi máis pola beleza do que hai que ás veces pola narrativa, porque hai narrativas máis duras que se comentan por aquí que dixen, bueno, sí, dame pena, pero non, amigo que me fai aí o chirimiri Stendhal, Stendhal puro, sí. Efectivamente, no, todo o chirimiri a mí os videoxogos fanme chirimiri por cosas diversas, ¿no? En este caso, Stendhal. De Malí dixen, ai, Dios mío, pues, como pode ser isto tan bonito, sabes? Dis que ven un patrón. Que ven un patrón. Bueno, es que, sabedes como hai nenos que estaban obsesionados con dinosaurios, nenos que estaban obsesionados con Egipto? Bueno, pues eu era que estaba obsesionada co mundo grecolatino. Anyway, pues é isto, básicamente. Están Rita, los restos somos desgraciados, dixen a mí. No. Por que non ves? Por que non ves a dicir esas cosas? Sé valente. Ai, eso. Hai que un momento que choraches, aparte neste, tamén foi cando o general de Esparta dixo que non? Sí, ese foi un momento típico de que, sabes, el chico más guapo de tu clase no te quiere, pues eso. Oh, no. De frustración, pero nada, no, ese pasouseme rápido. Bueno, no, ese non se me pasou aínda, pero teño como ira, sabes? Non me salen xa as pagos. Ira que non era. Esa deusa. Sí. Por favor, a falta de... Detenido. Policía del politeísmo, lléveselo. Vamos con un que segues comentamos las dúas voces, Rita, que digamos que es en cores, que é o gris. Era pieste y relevo mentre se poño música. O gris, que é un xogo de plataforma, pero que non hai inimigos, vale? O sea, pinchos. Bueno, hai un paxaro grande. Bueno, pero máis ben dano emocional, non hai pinchos, te das cuenta? É que eso é moi importante, ya, que non hai pinchos. Este xogo encantoume. Por qué? Porque non había pinchos. A ti por que che... Porque é importante. O contrario que ando eu cando me invito a un evento, se non hai pinchos non vou. Ojo aí. Tetas pinchudas. Chudas, sí. Ti choraches nun sitio distinto a min. O sea, dache máis cosa tal. O teu máis próximo no xogo, menos spoilereante, digamos. Sí, é menos spoilereante, no? O xogo está aí, bueno, está dividido en varias fases, varias áreas. A primeira é a fase esa desértica, que hai moito vento e non sei que, bueno, é unha movida especial. Sí, todo moi vermello. E despois encontras así unha fraga preciosa, un bosque precioso, verde. E cando chegas, ves a esta criatura adorable, unha especie de rabanito, unha especie de nabo precioso, ¿no? que é como unha pedra con un arboliño encima, que te vai guiando polo mapa. E entonces, pues a min esta cousiña deme moita ternura. Eu cheguei ali en plan despois de estar no desierto árido e dixen, oi, que mono, que cookie, mirei o meu amigo, fixei un amigo, sabes, que foi como hecho un amigo, o mundo é bonito outra vez, sabes, hai esperanza, etcétera. Entonces, pues eso, humanidade. Fixome chirimiri o rabanito. Que riquísimo. Que é un xogo que realmente creo que te pode pillar
sabes, a cada un que o pode pillar en lugares distintos dependendo de cales serían os teus hang-ups, supoño. Que che dé un meneo. Bueno, neste caso, aparte, hai un xogo agora que como está vendo Gris, digamos que vai empezando a colorear un pouquiño. Nesta segunda fase, pois hai dúas cores, son vermello e verde, pois digamos que vai un pouco evolucionando así. Lembrame un xogo que saiu agora, que é un pouco tamén, que quería mencionar antes nas novas, pero saiu esta semana, que é o Constance, que é unha especie de Silksong, o sea, a xente que lle gustou o Silksong, que lle deu unha prova ao Constance, que probamos aquí en demo en algún directo. Digamos que é un pouco a xogabilidade dun Silksong, un Metroidvania máis puro duro, pero logo o concepto é tamén cunha personaxe que é pintora, e as fases tamén están moi marcadas cada unha en caso a corre. Entón, así que me lembrou esa cosa a nivel de proposta visual. Non é tan feito a man como o Gris, pero sí que xoga un pouco os escenarios e con eses lenzos un pouquiño que se van... Teño unha pregunta, Iago. Ten pinchos? No, esto é como un Silksong, o sea que backseat. O sea que sí, que hai pinchos. Que hai sí. Imagino que sí, o sea, xoguei a demo, pero sí, se non hai pinchos hai outra cousa peores. Vale, ok. No meu caso, a mí o Gris ao final sí que foi iso, un pouco cando xa se conxunta todo, igual que non sayonara, o sea, ese efecto dese acto final ou esa revelación final, ese estoupido, ese cenit, tal, que non vamos poñer imaxes para non revelar, que non xogou sabe, pero vai un pouco con cando estoupa esta canción que está sonando por abaixo. Banda sonora de Berlin Mist, que tamén está no seguinte, no Neva. E aquí hai un momento xa que... No, ainda dar un poquinho a arrancar. Bueno, isto como na radio estamos cando son as 10. Bueno, en fin, que hai un estúpido aí da orquesta que incluso soca música. Ás veces me consigue... Porque me acordo da imaxe e o que significa. Aquí. Ten así un pouco organiño desto tipo Interstellar tamén, que nunha época tamén se fixe moi tal, pero é moi efectivo como aparece na historia. Tamén ese xogo era un pouco máis longo que o Sayonara, que estamos falando de 5 ou 6 horas seguramente, unha partida se me son normal, pero moi bo curro. E non quero imaginar o que pasa no Neva, que eu creo que o Neva, se ti tiñas problemas co da mascota esta que viña contigo, o Neva creo que vai ser un ataque parecido. Pode ser. Tamén te digo que a veces as mascotas píllame e outras veces non. O sea, depende. Sí, pero creo que é un pouco parecido ao Ori Blind Forest, que este non monra moito, pero bueno, é unha cousa que pasa ao comezo. Eu sempre o dixen, xoguei no fai... Primeira vez que o xoguei inteiro foi, nada, fai mes e medio, está en Steam, creo que... Non sei se está subido na secundaria, creo que non. Pero, basicamente, non sei se toda a xente que nos está escoitando agora viu Up, a peli de Pixar. Ti Sara Bichela, sí? Vale. É os 10 primeiros minutos de Up. O sea, ten esa cousa que como en tan pouco tempo me presentas unha personaxe e me podes a chorar tanto por cosas que lle pasan a personaxe. Digo, ostras, é brutal. Claro, estou fixando, realmente fanche unha trampa, porque realmente fanche manexar unha personaxe que logo non manexas, pero no momento en que ti es esa personaxe, sentes aí empatía, empatizas, porque ti sabes como se move, sabes como... Fan aí unha trampa ao comezo que tal, efectivamente, os 5 minutos de Up ao principio son un tan brutal. Eso tamén cho fan no Expedición 33, ¿no? Sí, o que pasa que o Expedition 33 era un pouco como xa saiu no teaser, é certo que tarda un pouquiño máis. O Expedition 33 sí que hai 30-35 minutos. Ese bicho trailer sabes un pouco a premisa. Para mí non me foi tan efectivo. Eu pensei que eu non sabía a premisa, entón a mí pilloume desprevenida, sabes, en plan, Xa. Pero bueno, é que isto é que é super rapidísimo, no? Digo, como tan pouco tempo, es en palabras, porque é o mismo que por eso como comparar tanto con App, porque con cine mudo estar facendo todo. Volvemos outra vez á música e demais, e todo isto que tamén axuda. Expedition 33 tamén sai de nomes que dirán por aquí e todo isto. Non sei, Sara, se che queda alguna cousa de medo, non o tes claro, se non se che acortan, non te vamos dicindo. No, hai algún de medo. Pero eu penso que en algún momento teño chorado cando era bastante pequena, non? Por algún xogo de medo, porque eu era moi aprensiva de pequena. Típico xogo que era que tiña unha vibra un pouco darks. Eu penso que me tería feito chorar. Pero tamén vos quería preguntar se había algún xogo que a vos fixera chorar
de puro medo ou de pura como angustia. Porque eu sei que eu son ese tipo de persoa que choraría de angustia, pero a verdade é que non me acordo. Sei que probablemente foi hai moito tempo. De angustia. No, porque nunca me puxen nun xogo que me dera ese tipo de... que me dera medo suficiente. Entonces, si veía que me daba medo era como, bueno, ok, ya no, sabes? Claro, chao. Cerrar ventana, sí. Cerrar ventana, efectivamente. Sí, é verdade. Pero sí que se me ocurriu como outra opción de formas nas que un videoxogo te pode facer chorar. Sí. Non caso penso. Só teño rabia e tristeza. Bueno, de angustia, o sea, tristeza, sí, teño un que me fixo chorar de tristeza un pouco. Tamén, sí. Pero non de decir, Dios, que mal. O que pasa é que era unha escena así moi... un pouco gore, ¿no? Entonces estaba o elemento de que gore, que mal, pero realmente estabas chorando porque era súper trágico. Claro, no sé si me explico. É dicir, como de mágoa. Esa, sí. Sí. Pois sí. Eu chorar non, pero sí que xa comentei 1000 veces co Project 03, que estaba só na casa, apaguei a luz, baixei a persiana, puxeme con cascos, 20 minutos despois digo, que fago? Chao, pum. E non volví tocar o xogo ata samai, pero chorar non. Era máis ben, que fago? O sea, era máis ben berrando a mí en voz alta. Non vamos... Hai moita cousa de público. Hai algúns que temos nós por aquí anotados. Eu quería facer algunha mención honorable. Si tal. Así rapidiña. Sí. Si me deixades. Sí. Bueno, porque como xa vos digo, eu choro con un montón de cousas. Entonces, mencións honorables que me fixeron chorar moito, pensei que non me quería parar. O que dicía antes agora Sara foi o Hellblade. Vamos facer spoiler porque xa pasou moito tempo que saliu o Hellblade. Hai un momento no que acedes unha memoria da protagonista na que ela topa o corpo do seu namorado que lle fixeron os vikingos a águia de sangre esta, sabes? Que fan? Non che sacan as costillas, os pulmóns polas costillas, non sei que. Esta... Pero esto está superposto con unha especie de poema narrado pola voz dentro da súa cabeza que é super precioso, no que... Entón é moi trágico, unha escena moi trágica, te fai chorar porque pensas no moito que se querían, no moito que significaba un para o outro, sabes, no triste que todo, e por eso choras. Mencións honorables, por suposto, ao Mass Effect 3, porque despois de 3 xogos, sabes, oindo falar de que si como se chamaba? O Genophage, a genofagia, non me acordo. Bueno, eso que os Krogan eran estériles, que pasaba os Krogan que eran estériles. Eran estériles, os Krogan son estériles, 3 xogos. E de repente no terceiro xogo como, non pasa nada, lo hemos curado, sois unos héroes. Está o personaje alien que é unha ranita, que é como unha especie de salamandra, sabes, Mordin precioso, Mordin bellísimo, que cura a genofagia e é precioso, e aí choras, porque é un momento álgido de pura emoción, de puro drama, heroísmo, sacrificio, amistad, eso, chorar por amistad, é que eu no Mass Effect chorei moito, chorei varias veces, en diferentes puntos, e sempre, bueno, non sempre, pero casi sempre por la amistad. Porque la amistad lo puede todo. É que iso toca moito patata. Exacto. E despois decirvos outra vez que o Pillars of Eternity choro moito, non no momento que xoguei, pero ahora choro cada vez que penso nel. Como... Estou pensando no Pillars of Eternity. Ahora estás falando sen pensar. Que... Por eso estarías chorando, digo. Claro, entonces efectivamente, estou falando sin pensar así como de memoria, de corrido, cada vez que, sabes, hai frases memorables, porque esos xogos están moi ben escritos, sabes, e que esos xogos é todo guión, é polo guionazo que teñen. Mais unha instancia de choro pola música, teño que decirlo, que hai unha instancia de chorei pola música, pero o resto é porque é guionazo. E entón agora, cada vez que eu penso, ai, Dios mío, cando lle di tal frase, porque... E encima, os típicos xogos que, o sea, que tes unha serie de personajes no 1 e despois no 2 son os mismos,
eso acumulas puntos emocionales. Ya está, esta es mi historia, Patricia. Eso é Roma, non é que decir os patricios. Bueno, vamos con mensaxes que nos dixo a xente. Vamos primeiro cos do chat que foi están chexando por aquí. Comentaba antes Das que o Dark Souls aos 5 minutos de empezar. Farundi que realmente os xogos que fan chorar máis son os que mercas de saída ao prezo máis caro e están sen comentar. Outros é el xeitiño. De momento estamos con chistes. Antes, bueno, por recuperar cosas que se comentaron no chat. Antes tamén mencionaba videoxogos que se fixeron de pequenos. Dixo Tas que fixo un Tetris unha tarde que me aburría. E creo que, non sei se os ensinamos aquí, pero eu vir vino cando falamos de Tetris. Tamén, entón, broma, eu chorei con videoxogos cando miña nai me daba coa zapatilla por pasarme o tempo. Creo que eso entra na categoría de chorar de medo, que decías. Comezamos xa un pouco máis en serio con Mosiño, que nos di por aí que o último foi o God of War Ragnarok, neste caso a secuela do que comentaba Rita antes. Non digo nada por spoilers, pero tamén. Vamos primeiro con muy Blue heavy, Sky, que tamén nos deixou aí máis comentarios a xente. Deixa un momento que carga aquí o Blue Sky. Lembrade que xa sabes arroba @recunchogame Blue Sky ademais. Dinos por aquí Carlos Cés que o Undertale lle fixo chorar de risa e de emoción e de tristeza, e tamén fixo chorar a música interpretada en directo, como por exemplo no Rianxo Gaming, que houve aí oportunidade. Tiabilita me tocou Megalovania. Pasa que Megalovania igual non sei se tan de chorar. Non é de chorar. E logo tamén nos di Carlos o Truen do Hollow Knight, que este tamén ten un pouco ese momento cenit, e que eu choro moito con ese, porque outro que iba a mencionar eu que non está é o Journey. Journey tamén ten ese ides a 2 horas tamén. O sea, eu con xogos realmente mudos moitas veces, de que non hai tanto texto. E tamén a música interpretada en directo. Volvemos co tema da música aquí neste caso de Carlos Cés. Non sei se podedes por aí vamos a facéndose unha ronda repartindo o xogo. Paramos algún que vexamos interesante por aí. Dinos Linda Secas, vou comezar eu. O final de Final Fantasy X, o que máis? Pois neste caso, bueno, non vamos a entrar en detalles, pero sí que hai varias xente que comenta por aquí os final. Rita tan plan, como acababa? É que, é que como eu non xoguei, pero acórdome que o xogou Evan unha vez e dixe, sí, ahora lo recuerdo e lo entiendo todo. I understood that reference, sabes? No, síntome orgullosa. Sí, está ben. Eu hai un final que sí, que logo creo que vais aí, entón vou comentar un momento que creo que non é o que comenta moita xente. Que máis nos din por aí Dixéronos Carlos Leira e dun 96 dixeron Last of Us 1 e o 2. Os dous quedan mencionados. Last of Us que tamén é un xogo que está nas patacas de moita xente. Nas leiras. Un xogo das leiras daqui do personal. É un xogo moi cultivado nese aspecto, ¿no? Sí, é verdade. Xente sachando nel. Comentar sobre Last of Us, eu xoguei o 2, non xoguei un 3 veces, as 4 primeiras horas, non morí. Así que o Last of Us tamén comeza un pouco up, o que pasa que eu que digo, non é o mismo que Expedition 33 e o Last of Us, que tarda un pouquiño máis en pegarche o golpe, pero está por aí. Bueno, Expedition é que non sei por onde va Rita, pero en fin, hai moi ao comezo. Vale. É que eu estaba xogando Evan porque eu estou moi ocupada co About. En fin, por eso Last of Us e o 2, eu lembro máis ben rabia en potencia de é que non quero que pase isto. O sea, sí que pero... me fai sentir, o sea, cabrar un pouco como por que me estás facendo pasar isto, o sea, non quero. Guionazo. Que máis temos por aí, Sara? Temos por mano de Albert Nove López. El comenta que lle fixo chorar o Nier Automata. É un xogo que personalmente eu non xoguei, pero sí que teño escoitado que un xogo como con moita carga de historia, de trama, ten tamén boas como moi denso, non? Ande que tamén hai quen di que un pouco se lle fixo un pouco aburrido, entón hai opinións polarizadas. Eu teño pendente que merquei no Nadal pasado, que non me costaba oferta, e aí quedou que non me dá de life, pero sí que por exemplo Ramón Méndez ten moi boa estima, que creo que tamén xoga moito a nivel de, xa non tema xoga, pero a nivel de xéneros e a nivel narrativo, que proba bastantes cousas interesantes.
Si, o compañeiro tamén é un dos xogos que máis eso, tampouco xoguei, pero teño máis... Ai, por que Nier Automata? Claro que sí, amigo. Es que é tan bonito. Se falamos de tamén xogos que teñen carga narrativa forte, que nos levan a momentos así e tal, temos que falar de xogos de Quantic Dream, que son os que nos achegan aquí JPV e Lorena Amigo, que nos falan os dous do Detroit Become Human, cada un por unha cousa, porque, bueno, que non xogara os xogos estes son estes un pouco desde escolla túa aventura, pero en modo película, por explicarlo rápido, neste caso ambientado nunha Chicago con futurista, con xa androides con forma humana e tal. Bueno, creo que Android xa implica iso. En fin, di JPV que el no final, no que os protas morren nun vertedoiro. Eu ese final non o vin. Eu xoguei nunha vez. Alerta, spoiler, debe ser... Claro, debe ser pero no, pero tipo pode que eso non o vexas. Tipo de que eso non o vexas, porque eso non o vivín. Entón, esta versión... Pasábamos que si leíades libros de Elige tu propia aventura sempre acababades morrendo, sabes, na elección 3, a mí pasaba un montón. ¿Y ahora qué haces? Pasa a la página 34. La mafia te pega un tiro. Te resbalas y te caes. Te mueres, tío. Jolín. Pero se acabó el libro. ¿Qué xogo de escrito aventura que había mafia xa directamente? Lembrouse un pouco máis. Había tiña un libro que intentei varias veces lelo e a Yakuza eliminoume 2 ou 3 veces e yo ya non podo máis, o sea, non me podo eliminar máis a Yakuza. Está bien. Logo falaremos de Yakuza tranquilamente. Logo Lorena Amigo decía que ela na escena da manifestación, que ese final sí que o tive. Que hai como que en vez de berrar seres humanos, no, é ao revés. Humanos seres. Tamén, se queredes lemos os dous seguintes xuntos. Por exemplo, Rita, dai aí, así busco imaxes. Que temos? O Rime. Farum díxonos o Rime. Sislax tamén o dixo o Rime. Pero ese xogo non sei calé. Pois é xogo da xa desaparecida Tequila Works. Pois é un pouco estética, un pouco... Bueno, estética non, pero bueno, ten un pouco esa cousa de estar solitario como teñen os xogos do Team Ico, tipo o Ico ou Shadow of Colossus. Pero eu quedei pola metade. Grecia. Grecia mencionada. Rita chorando. Raposino. Tabio Firefox. E a verdade que está bastante corriño. É iso, bastante calmado de xogar. Ten un pouco de plataformeo e demais. Eu creo que quedei por aquí. Había un momento que me que parece como un paxaro grande de deixar aí, pero tampouco lembro moi ben. Pero bueno, un xogo eso de creva cabezas con un pequeno toque de plataformas e demais. É bastante interesante. Pinta ben chulo. Recórdame un pouquiño o Sky Children of the Light de That Game Company, dos que fixeron o Journey tamén. Teve como un poquinho esa estética, esa... non sei como explicalo, de mezclar cousas moi modernas con cousas tecnolóxicas, perdón, cousas como moi antigas con cousas moi tecnolóxicas, pero tamén místicas. Es un neno pequeno que está nun mundo inmenso e vasto, hai criaturas míticas, é moi chulo. Gústame. Pois que non xogar a chegar ao final, aí está o paxaro grande. Que chegar ao final xa saberá pouco a que se refiere Farum, que era quen decía do final. E tamén Sislax, dio final. Dinos o Búnker de Buxos, recomendada a conta de Búnker de Buxos. O primeiro, Life is Strange. Eu creo que tamén, é que depende do final tamén, claro. Que aquí varía un poquinho, só vi un. Eu creo que optei polo amor, que triunfa o amor e os desastres naturais. Deixarino aí. Creo que era o final que escollín. Vaya. Non é o único que o recomenda, porque tamén temos Loise Freud, que tamén recomenda Life is Strange, ou a historia do Binding of Isaac para xogar con case nada de xogo. No, esto logo era outro comentario, perdón. Logo día, aparte de Isaac para xogar con case nada de xogo, no, isto foi un juego para o The Graveyard, que non me soa para nada. A mí tampouco, pero bueno, de que vai, sabes? Agora estou intrigada. Entendo que non é tan xogable que máis de ler e demais que todo isto. E logo comentan tanto el como Aaron Erdai o To the Moon. To the Moon?
Eu escoitei que efectivamente era un xogo moi de chorar. É un xogo especificamente para chorar. Está feito con RPG Maker. Eu non o xoguei personalmente, pero vin cachos de gameplays de xente que sí que o xogou, e os finais sempre son super tráxicos. Tampouco quero spoilear, pero sí, é moi recomendado. To the Moon. Sobre todo para os vendedores de auga. Pola de Ok. Este teño que buscalo. Leo ti, Rita, que sí, ahora estou intrigada. Cal, Chrono Trigger. No, Black Souls perdón, sí, perdón. No, también... Chrono Trigger sí, cale, sí. Sigue, perdón. Black Souls que dixo o World Cup Carnival. Que non sei o que é. O sea... Eu tampouco. É que eu pensei que era... pero non entendo. Sí, é un xogo tipo de mundial de fútbol, efectivamente. Pensei que era o de NES, un pouco parecido ao de NES. Que música estás poñendo, entendo que era frustrante de xogar. Vale, pues, está na categoría de Sara, seguramente. Amigo, xogos de rabia. Eu creo que debe ser un pouco por aí. Sí, he sido estafado. Claro. Sí, aparte de maneira de enganar a xente no 86. Sí. Mira, estamos vendo aquí en pantalla, que non este vendo, xogo de fútbol de tipo 8 bits, por entendernos como sería o World Cup de NES. Que pasa? Que os microcomputadores, como os computadores non tiñan, digamos, o do facer o scroll moi fino. Que pasaba? Que aquí realmente teño o campo dividido en 3. Se vos fixades, a cámara só vai golpes para unha portería, o medio e para outra. Vais un pouco para baixo, vai a golpes. Ostras, bueno, sí, claro. Chorar de frustración, vexo clarísimo. Pues seguramente. Sí, con sobres estos, en fin, mira, de medo, a ver si este de medo ya asustó. Bueno, no, a Rita pero metal, ¿por qué sacarse la lengua, Rita? Di aí un nome que vou intentar decirlo ben. Tadeu Cairbar Gómez. Digo Resident Evil 8. Ese é donde sale Lady Dimitrescu. Sí. Vale. Yo no sé que os sabía. Creo que son lágrimas de emoción. ¿Sabes? Son lágrimas de que debo Stendhal a este tamén, sabes? De gorra de Arali, xa te vexo, sí. Bueno, eu non sou moi de Lady Dimitrescu, pero lo entiendo, sabes? Lo entiendo. En plan, I get it. Si es tu rollo, I get it. Pasaban cosas nese xogo tamén. Cada quen pode chorar polo que queira. Exacto, non era sí, solo... a ver, creo que Oito pechaba un pouco que sabría no Resident Evil 7 a nivel narrativo, entón entendo que tamén por aí pode que sexa o onde tire. Que máis temos? Vale, frustrante lo de Spectrum, dinos por aquí, que puxen o... Perdón, é que non estaba especificado de que consola era. Ainda máis chungo que logo vemos o de Spectrum, sí. Que máis temos por aí? Bueno, di Chavabachira o Red Dead Redemption 2. Case leo R2 de 2. R2. Sí, bueno, que R2. Bueno, sí, é que... Bueno, que máis temos por aí? Que sí. Que vale, que nos vale. E punch. Acordades o que vistes antes, onde había cores de fútbol, perdón, teño que poñelo. A ver. Oh, non. Espérate, no, que arranco un partido. Pero que estás facendo? Oh, non. Sí, isto claro, sí que é unha maneira de enganar a xente no 86. Claro, será o mismo xogo en Spectrum ves así, é verdade, é un port, digamos que agora sí que xa, digamos que o Pong pode que teña máis detalle gráfico case. No, hombre, no. Ai, Dios. Uy, desaparecen. Uy. Os sprites. Sí, bueno, o scroll por aí vai. Dios, non, cando alguén lle pasa por enriba a outro, se glitchea moitísimo. Maravilla de máquina, está chorando aquí. Estamos vendo Francia-Paraguai. Literalmente. Que a verdade é que Paraguai non é este xogo. Non é moi guai, non. Buah. Bueno, suficiente. Sí, comprendo, con máis razón aínda. Sí, con máis razón aínda. Vamos a rematar. Ven aquí un feixe de respostas moi tirando RPGs e cousas parecidas. Comezamos con Pulfish, que di... Kingdom Hearts. Inclúo intersección.
Kingdom Hearts 352 Days. É o nome do show, Sí. Bueno, recentemente Expedition 33 me sacou a bagua. Expedición. Como se di 33 en francés? Que supoño que será que... 33. Eu só sei 42, que é cagandé. 42. Pero é que non é esa expedición, Bueno, tamén está. Expedición, bueno, depende. É a... Caganto, no. Kingdom Hearts, que eu non o xoguei porque creo que era de DS, que me corrixen por aquí. Entón, que fixeron? Para que teñamos só consolas de sobremesa, pois puxeron todas as películas que había polo medio. O sea, todas as escenas cinemáticas. Fixeron unha película aí de hora e media e intenta enterarte e pillar contexto para o resto dos xogos. Como lle chamades a ese xogo en particular? 358 entre dous 358 days medios neperiano entre dous. Que chamas ti? Porque a verdade é que non teño nin idea. 358. Bueno, seguimos. Este non é RPG, pero tamén época DS, que tamén pilla. Lilium, que nos di o final do Profesor Layton, o futuro perdido. Quen sabe? Non fai spoilers. Non fai spoilers, bueno. E nada, quedamos así intrigados. Sí. Veña, que nos di por aí Eva Farto? Eva Farto, hombre, está a Moreas de Final Fantasy X, que xa o mencionaron tamén, o 9, que non mencionaran aínda, pero que tampouco me sorprende, o L'Expedición decide vos 33, porque non sei dicir. Tanto todavía non falo francés. Moitas gracias a mis francoparlantes favoritos. A mes a mí. A mes a mí. Merci beaucoup, mes a mí, para que veixades unha un croissant. La vache monga. De Last of Us, os dous tamén, razonable, claro, sí. Os dous Last of Us, o Ori, que era o que o mencionaches antes, o Persona 3 e o Spider-Man. Os de Insomniac. Sí. Está interesante tamén estos. Non me esperaba ver un Spider-Man, tampouco xoguei, pero supoño que ten as súas barras. Volves a ir tamén ¿sí? Por aí. Tono Peleteiro, dinos por aí o Final Fantasy VII e o Valiant Hearts. Vou facer mini pausa co Final Fantasy VII. Hai 5 anos... No, isto... Perdón. Que hai un flashback de 5 anos. De feito, esta canción chamase Nese día, fai 5 anos, sí. Final Fantasy VII, digamos que hai un spoiler... máximo, bueno, hai varios, pero digamos que hai o clásico de certo, o final do disco 1, para quen sepa, ou o final do Rebirth, un pouco así sería. Pero a mí hai un momento que cunha personaxe en concreto que é a de Red 13, non sei como se di Red 13, e hai un momento que para min, o sea, ten momentos bastante chulos que as personaxes, digamos que temos un grupo de personaxes que son 7, 8, todas teñen o seu momentiño cunha historia para saber un pouco o seu trasfondo e coñecelo máis. A de Barret está moi ben, de feito está mellor no original que no remake, pero a de Red 13 funciona nos dous. O momento, digamos, que un pouco descubre Red un pouco a súa historia detrás, sobre todo o que pasou cos seus pais, que igual non era todo o que quería era así. Outra vez, ese momento de estendalazo con a parte visual que xusto, ainda que fose a música MIDI, porque era MIDI, aparte eu xoguei no PC, entón era xa MIDI directamente, ten ese momento que está ben. E efectivamente, o spoiler era que no Final Fantasy VII, Bruce Willis está morto ese momento. Foi a mí. Oh, Bruce! E ademais diso, mencionaba Trompletero o Valiant Hearts, que tamén o menciona Diego Bouzón. O Valiant Hearts, este tamén un JRPG, creo que era o JRPG de Play 1. E tamén nos comenta unha cousiña máis Diego Bouzón. Sí, engade que algún momento emotivo de Ichiban é o final do home que perdeu o nome, Spider-Man da Play 4. Sí, o Ichiban e o home que perdeu o nome son os do Yakuza, porque había que falar de Yakuza. Sí, a mí pasou, Yakuza, é que o Yakuza non sei como fai todo tamén. O sea, mira que eu só xoguei dous. O home que perdeu o nome, a mí non, porque é unha personaxe que eu non levo 6 xogos xogando con ela, que para min é case secundaria. Pero o Yakuza pode ter un momento máis tolos. Para min é dos xogos máis divertidos que xoguei, a nivel incluso de cousas tolas, a nivel de guión, de humor. Pero logo, se quere meterse aí o toque, fano ben, e incluso
incluso ás veces que con esa dificultade que ten de facer dobraxe de personaxes que actúan de forma moi xaponesa, digamos, con toda a semántica e a gramática que ten tamén o xaponés, que a veces na dobraxe pois perdes a forma de falar que non se máis próxima a nos, pero ainda así funciona ben, porque sí que lembro que no Like a Dragon ao final, sí que con Ichiban sí que tamén hubo ese momentiño. Girasoles en la azotea do meu equipo Up, Ori and the Blind Forest, tamén por aquí. E pechamos co comentario máis serio e riguroso que Sermenfer dixo que co Cooking Mama o cortar cebola. Efectivamente. Encántame. Fan. Claro que sí. Es que como non, que non vai chorar. Además de dificultad alta, dependendo da cebola e da presa que teñas, a dificultad pode ser moi alta, ¿no? Vale, misturei o Valiant Hearts con non sei que Valiant máis porque pensei que era de Square e de Ubisoft. Tínamos por aquí Farun, Laciñas. Espérate, de que console? Este é recente, vale, sí. Este non xogaras tierrita, non? A cal? A Valiant Hearts. Creo foi Lara. No, sería Lara. Que sí que é fácil confundirnos porque sempre estamos dando a brasa cos mismos 4 xogos, pero non somos a mesma persona. No, pero ahora é fácil porque ti es Grecia e ela é vikingo. Efectivamente. É un pouco romano, tamén romano, sí, romano sí que o capítulo de romanos foi cousa dela. O capítulo de romanos. Eu son a do capítulo de Semana Santa, deste conta, así que eu son a que va a iglesias e ela que as queima. El dúo perfecto. Bueno, pois se vos parece, imos coa lista final. Gracias a toda a xente por comentarse, verdade que hoxe moitirmos. E demais, pero vamos rematar un pouco de xogo para que nos quita aquí. Eu quería vos facer unha pregunta a vos e máis aos do chat. Si, sobre todo a xente do chat. Antes de pechar, vale, perdón. Si, antes de pechar. Vosotros xogaches ao Zero Dawn, ao Horizon Zero Dawn? Sí, claro, sí. Eu non xoguei. Algunha das persoas que xogaron chorou debido a que lle recordou o mal que está o mundo, en plan de pura desesperación e dumerismo? Bueno, non xoguei, pero sinto de morir. Eu recordo que me saliu un moco, sabes, xogando ese xogo, de un momento que empecé a pensar na vida, en el universo, en el medio ambiente, e empecé a pingar o moco. Non por iso non, pero sí que hai algún momento na historia que creo que tamén fai bastante ben o Horizon. E que Horizon, ao final, sendo un xogo de mundo aberto que non son especialmente fan, é o meu xogo de mundo aberto favorito a día de hoxe. Hai que dicir, mira, moitos destes ao final tamén destes de que chorei están no top 10, porque o Last of Us 2 ten no top 10 e tal, o Horizon Zero Dawn tamén. O Sea for Rage non chorei, pero ben tamén. Pero casi, pero poderías, eu penso que no sí, Sea for Rage tamén poderías facilmente. Sí, moi positivo non é o Horizon. E aparte, o Horizon é un pouco... É que se xogastes Panzer Dragoon que empezas a ver cosas e... É que é a mesma cousa, pero con máis cartos. Con 20 anos de tecnoloxía avanzada e máis... Xogar ao Panzer Dragoon inmediatamente. Bueno, estendalazo, incluso en 32 bits. Sí. Bueno, di tocar, veña, vamos ca listaxe de hoxe. Para min pam pam. Unha musicota para... Non vai entrar a música, porque hoxe non hai ninguén aquí volante. Agora sí, veña. Dragon Quest, efectivamente, esta canción de Dragon Quest ou chorar por Dragon Quest, non sei cal das dúas cousas. Vamos con unha lista de estas cousas de death. Hai que acertar death cousas. No, este yo non podo. Vamos a hostiar para diante. Perdón, culpa de yo. Aparte, o 2 non é 2, que é Zwei, que se puxeron en alemán, porque xa logo viron os Edition 33 e tal. Neste caso, hoxe unha lista un poquinho distinta porque vai haber un total de 14. Con que cheguedes a 10 está ben, pero hai un total de 14 porque vai haber empate na posición final entre varios xogos e demais. Sempre que podemos intentamos reaccionar de alguma maneira. Hai xogos que moitos destes xogos non fan chorar porque teñen tamén unha historia, unha narrativa importante que nos leva por sitios que nos leva esa lágrima. Así que por iso hoxe vos pido que nos digades os 10 mellores xogos que teñan bastante historia, que sean ricos en historia, en narrativa, do todo o tempo. O sea, top 10 mellores xogos con narrativa forte de todo o tempo.
según OpenCritic, que é unha página similar a Metacritic, temos traído outras veces, pero neste caso con OpenCritic, e direivos que as puntuacións van do 96 ao 93, e como hai moito empate ao 93, pois van hasta o 14, digamos, así que os de 93 deixamos aí que fagamos ronda. E dito cal, podemos comezar. Comeza ti, Rita. Vou a decir o Undertale. Undertale é un Tasty. Está con 93 puntos. Así que vamos a poñer no posto número 7. Digamos que hai 4 postos de 93 puntos que podes meter por aí. O sea, 93 de puntuación. Va ben aí, Undertale. Caramba. Sara? Vou tirar de opcións do público. Vou copiar a Farun. Vou dicir o Baldur's Gate 3. O Baldur's Gate 3 é un Tasty. é o número 1. O número 1. O Baldur's Gate. Non pola historia, é polo xogo, Son xogos que teñen moita historia. Vale, decir, vale. non vai entrar, por exemplo, un Portal ou un Half-Life, que non é como que teñen escenas cinemáticas tal, xa vos quito esos dous, por exemplo, senón que son xogos que teñen así como moita narrativa na túa cara, tal, e todo isto. Entón, Baldur's Gate 3, número 1. Sorpréndeme. Pero, o sea, bueno, foi un GOTY, quero decir que Sí, no, dentro dos GOTY que teña máis narrativa, por aí podes igual a máis alguna cousa. Vale, sí, igual é que estou nunha categoría, estou imaginándome unha cousa que non é, pero sí, claro, no, ten unha historia densa. Valores o xogo, non a historia. Pero son os mellores xogos dos que teñen bastante historia, digamos, sí. Bastante. Non vayas a pensar que non me gusta o Baldur's Gate 3. A ver se vas a confundir. Vale, aceptou, pois eu tamén vou a ir coas opcións do público porque me parece que son opcións moi razonables. Está o The Last of Us 1. O The Last of Us está é un Tasty. Está no, bueno, con 94 puntos, vamos a poñer o 3, o primeiro. Está, en que puesto está? Perdón. Está, bueno, 18 primeiro. Está sí, no puesto, está con 94 puntos, van por en terceiro. Vale. Pero hai empate tamén en 94 puntos. O sea, perdón, é que estaba mirando que xa se me quedou a fama de Baldur's Gate, que non lo soy. Pero Sara? Red Dead Redemption. Red Dead Redemption 2 está no Tasty. 2. Ui, carámbanos. Moi ben. Temos xa un podio así montadiño. Digamos que ahora hai xogos de 94 e 93 puntos, así que vamos repartindo. Veña, teño que decir... Ides moi ben, vai pleno. Sí, a ver. Teño que decir o Disco Elysium. A ver se Disco Elysium é un... Ten un 92. Ten un 92, co cal está nada a un porcentaxe estaría, pero mira, aquí aparece no 20, bueno, pero hai varios que están con 92 que non entran. Está casi. Que tamén creo que citar alguén por aí tamén en comentarios, que ahora igual se me foi por aí, pero creo que vi un comentario por aí. Sara. Eso sí que é unha narrativa. O Ori? O Ori non creo non vai entrar porque non ten historia. Pensa que falen moito. Pensa xogos nos que se falen moito. Porque que estou vendo por aquí son xogos que teñen densos, entón, que non son moi xogos densos dese tipo tan narrativos. Vou dicir o Red Dead Redemption 1. Red Dead Redemption 1 non está. Non se está con 92, pero non está no top. Aquí 20 que me sai non está. Vamos a ver. Entonces, nese caso, en cuales caso, seguramente haberá algún Dragon Age. Ahora, ¿qué Dragon Age? Sí, que vai, claro, que non sei. Non hai Dragon Age. Non hai Dragon Age. Non hai Dragon Age. Vaya. E iso que falan polos codos. Esa xente non cala nunca. A ver, vou pechar xa un. Dixestes antes Last of Us, está tamén o 2 entre os que están 93 puntos, con un poquinho máis, aquí metémolo por aí no 8 se queredes. Así Tasty. Xa nos quitamos. Quedan os 5. Quedan 3 xogos con 94 e logo tedes para escoller entre outros 5 xogos que teñen un 93, así que moi bien. Veña. Quen vai? Dalle, Sara. Vou eu. Non sei se
Dime. Algúns falaron xa, hoxe, sí. Algún máis destes falouse. O Expedition. Expedition... Expedition igual ainda non está. Non aparece como Story Rich aquí, pero vou mirar en canto anda, por se acaso ese metelo, porque a mí parece me que conta, pero... Me cachis en plin. É posible que non chegue. Eu quería un Tasty. Outro máis. Tasty, non, que ten un 92, quedaría fora. Pero está, pero está na lista, pensei que igual era, sabes, demasiado. No, igual está, pero pasa que eu só teño hasta o 93 e algún do 92. Entón, como só valen hasta o 93. Vale. A ver, por aí. Eu vou dicir un clásico, un que nunca caduca, que espero que vaya, que é o The Witcher 3. Pois, dismo ben, porque para que teamos clásicos, Tasty. clásico cun Tasty, ten un 93, co cal neste caso colocamos aquí no 9, quedaría dicir un de 93 e logo quedamos 3 de 94, que eso sí que hai que deciros. Que está difícil, non está doado. Tasty. E se digo xogos así como show, porque a verdade é que gastei todas as miñas oportunidades nos que xa dixen, é como... No, veña, tipo de... Pero xogos que, pensade nos, hai xogos que non sei se non levaron GOTY, estiveron a punto ou cousas así, que sen xa narrativos, aí quedamos cousiñas. Claro, e que hai que ser narrativos. Ui, mira, dice aquí xerxes un interesante, o Cyberpunk. Cyberpunk, non me consta. Tiña moitos bugs. Un baiteada. Sí, claro, eso pode ser unha cosa que non utilizasen nos sitios de puntuación. É certo que igual aí non tal. Vou ver en canto está. Non, estos son puntuacións de... son puntuacións de fai moito. Tengo 76. Vale. A ver, mira. Bueno, sí, dime. Vouche decir un que se mencionou varias veces. Sí. Bueno, perdón, non se mencionou varias veces, pero sí que se mencionou. ¿Por qué me dices que sí? Que sí que se mencionou varias veces. Bueno, dúas veces. Pero que igual non é o que estás pensando ti. Eu vou dicir o Final Fantasy VII. Final Fantasy VII, non. Casi estaría o Rebirth por un puntiño, pero non chega. Vaya. Teño outro, non pasa nada. Keep on coming. Estás muteada, Sara, creo. Se estás diciendo cousas. Digo que non podo cos efectos de sonido, de verdade, que me vale. son superiores a mí. Hai un que creo que é ti xogadora, Rita. Dos de 93. Son xogadora eu. Sí. É que claro, como hai moitos dos de 93 puntos. É que cantos quedarían? 2? Quedarían vos 3 xogos que teñen un 94 e logo tedes con dicir un que teñen un 93 xa estaría. Hai un xogo de VR. Hai un xogo dunha franquía que mencionastes, pero hai que dicir outro número. Hai un xogo de Konami. E xa estaría. Bótalle. Hai que dicir outro número. Interesante. Os de Last of Us os quitamos. Pode ser... Espera, o Red Dead Redemption 2 xa o dixéramos. Sí, xa, pero o segundo, sí. Pois entonces ten que ser un Final Fantasy. Sí, o que pasa é que este é complicado, Vamos a disfrutar Final Fantasy. Final Fantasy XIV, Endwalker, que é o que MMORPG, pois está con 93 de porcentaxe, así que entraría. Vaya. Neste caso, logo mencionamos os outros que hai por aí por fora, porque ahora xa teria de esquecer os 3 que quedan. Que un deles falouse hoxe. Outro deles concretamente está digamos, só o que é a expansión, que tamén foi recoñecida con premios, a expansión solamente. Vale, xa sei cale. E logo hai outro que é un JRPG dos máis valorados dos últimos 10 anos. Ostras. Vale, ten que ser... Dispara quen queira. Ten que ser o Shadow of the Erdtree. Shadow of the Erdtree ten un 94. Non entramos en valorar se debería contratar, pero o Elden Ring aparece neste caso co Shadow of the Erdtree. Colocaríamoslo agora no... onde coloqueu? Donde está aquí, no rótulo aquí arriba. E despois dis que hai un do que se falou, que falamos dunha pelota de cousas. Falamos dunha morea deles, Sí, e ti sendo... E ti choraches con el. Hombre, que chorei con moito. Será o Horizon? Non é o Horizon. Será o Odyssey?
Non, pero está sendo para Grecia. Será o God of War. É o God of War 2018. Tasty. Esta tamén con 94. E quedanos un JRPG dos xogos, non dos xogos máis longos, pero bueno, sí, dos JRPGs máis longos que eu lembro, dos últimos 10 anos. E que está en todos os sitios. Todos os sitios? Bueno, xame, sí. Sí, en tantos sitios hai fai nada en Switch 2. Ou está compatible, dará por aí. Non teño ni idea. Está en todos sitios, está no chat, imaginade. Está no chat. Está no chat. Vamos a darle punto final. No. Vamos a darle aquí a Farun. Pero Persona 5 Royal, que tamén ten un 94 por aí. E con isto echaríamos a lista. Deixou así con bastante historia. Persona 5, outra cousa non, pero xente falando, mima. Ten. Falan moito. Nada, pecharíamos os xogos que teñen así 93, que van por fora, por tal. Hai un que aparece, se cola moitos sitios, que é un indie que é de House of Infata Morgana, que sempre cando facemos listas destas se mete por aí, que pues temos un pouco visual novel, unha especie de visual novel. Sí, a ti igual che gusta. ¿Sabes que non se mencionou Pentiment en ningún momento neste episodio? Que non me lo puedo creer. Acaba de pasar. Logo, xogo de VR que andaba preguntando por aí Farun. O Half-Life, Alex, méteno como este. Claro, dixen que non había Half-Life dos normais, pero había VR, que igual eso aí le ve aí a confusión. E por último, quedaba decía de Konami, era o Metal Gear Solid 5 de Phantom Pain. Despois xa nada, despois xa aí tocando que xa sabía que se me estaba olvidando outro clásico. Tocando a borde, sí que está o Dragon Quest 11, por exemplo, está con 92, Disco Elysium, Final Fantasy Rebirth, Resident Evil 4, tamén unha expansión do Witcher 3 e demais, pero bueno, e God of War Ragnarok tamén estarén aí a piques e uns cantos máis, tamén, como Expeditions. Claro. Nada máis, pues hasta aquí ao repaso de xogos esta lista de hoxe. Síganos en @recunchogamer e no YouTube. Ala, adiós, chao. No, esto é para o TikTok, nos seguimos aquí ca sintonía despedida, veña. Ai, nótese que vou un catarro que xa vou lento, vamos lento para todo. Bueno, vamos a matar. Este momento de Sara tendo máis luces que Vigo. Porque estás grabando en Vigo. Efectivamente. Temos que facer o disclaimer de epilepsia ao comezo. Sí, vas a poñer algo no YouTube. Sí. Nada, graciña a toda a xente que estivestes hoxe tanto no Twitch como en diferido no podcast en YouTube, iVoox e Spotify. Voltamos a semana que ven. Creo, bueno, xa falaremos, pero a idea é que fagamos algo cos Game Awards a nivel de seguirlos en directo. Xa veremos quen. Mínimo unha persoa vai a ver. Ou un zombie. Xa se verá. Nada máis, lembrarvos tamén en mañá estaremos, perdón, este mércoles estaremos no Twitch cos videoxogos do Demo Game Jam. E tamén, en algún momento, daremos aí o R-Type novo que o temos por aí para probar, así que daremos tamén unha pequena review. Venses en directo ou venses logo en pequenos vídeos nas redes sociais. E nada máis, para a semana que ven tamén temos unha cousa que anunciar respecto ao Recuncho Gamer e videoxogos en galego, así que para a semana que ven xa vos contamos máis, que vamos mal de tempo, así cebamos aquela maneira. Nada máis, graciña Rita, graciña Sara. Gracias a ti. Eso, ya está, moi ben. Sara facendo o símbolo corazón, que sempre queda moi ben en podcast de audio. Estou super borde, perdoa. No, vamos cortar xa, que isto non podo seguir con esta atitude. Non podo seguir isto. No. Dalle uns clics ao santo dos clocks. Ni sei pinchar, ni nada. Sigues escoitando, realmente. O sea, que isto lamentable. Vamos subir a música. Isto.